Existen, pois, diferentes clases de morte. Nalgunhas o corpo perdura, namentres que noutras desaparece totalmente o tempo que a alma. Isto non acontece polo xeral máis que en soidade, tal é a vontade de Deus, e non tendo asistido ninguén a ese final, dicimos que o home se perdeu para sempre ou que partiu nunha longa viaxe. Mais de cando en vez, a cousa ten lugar en presenza de varios, cuxo testemunho ven a ser a proba. Hai unha clase de morte na que a alma morre tamén, e aínda se ten comprobado que pode acontecer que o corpo continúe vigoroso durante moitísimos anos. E a veces, posuímos probas irrefutables, a alma morre ao mesmo tempo que o corpo, mais, segundo algúns, resucita no mesmo lugar en que se convertera en pó. Meditando estas palabras de Ali, deuslle dea descanso eterno, e preguntándome cal sería o seu sentido pleno, non prestei a máis mínima atención ao ermo onde me extraviara, ata que sentín na cara un sopro gracial que me fixo tomar consciencia do escenario en que machaba. Observei con abraio que nada me era familiar. O meu redor estendíase unha inmensa chaira deserta, barrida polo vento, cuberta de ervas altas e murchas que se abaneaban e asubiaban baixo da aura do outono, mensaxeira de Deus sabe que misterios e inquedanzas. A longos intervalos vía unhas penas que emerxían do chan con formas estranas e lúgubres cores. Semellaban estar en convivencia e intercambiar olladas significativas e ansiosas, como se tivesen asomado a cabeza para observar a realización dun acontecemento previsto. Aquí e acolá, algunhas árbores secas semellábanse las xefas desta malévola confabulación de silencio e agarda. A pesares da ausencia de sol, pareceume que a tarde debía estar moi avanzada. O aire era frío e húmido, pero sabía por intuición máis que de maneira física, xa que non experimentaba a menor sensación de molestia. Por riba de toda a extensión da lúgubre paisaxe cinguíase unha bóveda de nubes baixas, suspendidas como unha maldición invisible. En todo se lía unha ameaza e o agoiro que suxerían o crime e anunciaban o xuízo. Non había paxaro, nin animal, nin insecto. O vento laiábase nas polas espidas das árbores mortas, a erva gris pregábase para murmurar á terra segredos espantosos, mas ningún outro ruido, ningún outro movimento turbaba a calma terrible daquel sinistro lugar. Observei na erva certo número de pedras erosionadas pola intemperie que, evidentemente, tiñan sido traballadas por ferramentas. Rotas, cubertas de carriza, medio fundidas na terra, xacían totalmente caídas no chan ou se inclinaban en ángulos diversos. Sen ningunha dúbida, eran pedras funerarias, mais as tumbas propiamente ditas non existían xa. Non se vían túmulos nin depresións no chan, os anos tiñan o nivelado todo. Esparexidos por aquí e acolá, os bloques máis macizos marcaban o sitio onde un sepulcro fastuoso ou un monumento soberbio tiñan lanzado esquecemento seu desafío irrisorio. Estes vestixos da vaidade humana, estes monumentos conmemorativos de piedade e afecto, semellábanme tan antigos, tan deteriorados, tan gastados, tan manchados, e o lugar mesmo daba unha impresión de descoido e abandono tal que non puiden senón pensar que tiña descuberto o cemiterio dunha raza de homes prehistóricos, dunha nación cuxo nome tiña desaparecido había moitísimos séculos. Sumido nestes pensamentos, estiven un anaco sen prestar atención á consecución das miñas aventuras, pero non tardei en preguntarme: como é que cheguei a có? Un instante de reflexión abondou para me dar unha resposta, así como para explicarme, malia que iso me inquedase máis, o carácter extrañamente sobrenatural co meu maxín tiña revestido todo canto vía e oía. Estaba doente. Agora lembraba que sufrira un súpeto ataque de febre, que os meus me contaran que, nunha crise de delirio, tiña pedido aire libre e liberdade, e como me mantiveran na cama a forza para impedir que fuxise da casa. Neste intre, tendo escapado a vixiancia de quen me coidaba, vagar ata aquí para ir... Para ir onde? Non tiña nin idea. Sen ningunha dúbida, estaba a unha distancia considerable da cidade onde vivía, a antiga e célebre cidade de Carcosa. Non soía nada por ningures, nin se vía signo ningún de vida humana, non se vía ascender o máis mínimo fío de fume, nin se escoitaba o ladrido de can ningún, nin os berros de nenos xogando. Nada máis que ese cemiterio lúgubre, coa súa atmosfera de medo e terror debido ao meu cerebro trastornado. Non estaría a delirar de novo aquí?
lonxe de todo socorro humano. Chamei pola miña muller e polos meus fillos en voz alta, estendín as miñas mans onde as súas, camiñando entre as pedras esfareladas e a erva murcha. Un ruido, tras miña, fixo que volvese a cabeza. Era un animal salvaxe, un lince que se me achegaba. Veume un pensamento. Se caio aquí, neste deserto, esta besta abrirame a gorxa. Chimpei cara ao lince berrando. El, pola súa contra, pasou un palmo de min, co seu trote pacífico, para despois desaparecer por trás dun penedo. A continuación, a cabeza dun home pareceu agromar da terra un pouco máis aló. Coroaba a pendente máis lonxana dun lombeiro baixo cuxa crista apenas se distinguía da chaira que se estendía cara ao infinito. Axiña puiden ver toda a súa silueta recortada sobre do fondo de nubes grises. Medio espido, medio vestido con pelexos de animais, tiña os cabelos despeiteados e unha longa barba brava. Nunha man levaba un arco con frechas, na outra un facho lampexante que esparexía un longo penacho de fume. Camiñaba devagar, con precaución, como se temese caer nunha foxa agochada pola alta erva. Esta extraña aparición causou en min unha grande sorpresa, mais non terror. Dirixinme cara a el e abordeino dicíndolle: «Deus sexa contigo». Non me prestou atención e seguí o seu camiño. «O estranxeiro», proseguín eu, «estou doente e perdín o meu camiño. Terías a amabilidade de me indicar o camiño a Carcosa?» O home entoou entón unha melopea bárbara, seguiu camiñando e desapareceu. Sobre a pola dunha árbore podre, un moucho lanzou un ouvido sinistro e outro contestoulle lonxe. O erguer a ollada, vin a través dun claro nas nubes Aldebarán e Asíades. Todo suxería a noite, o lince, o home portando o facho, o moucho, e así é todo. Eu vía na miña contorna, vía mesmo as estrelas en ausencia de toda a escuridade. Vía, mais era evidente que non podía facerme ver nin comprender. Que horrible meigallo presidía a miña existencia. Sentei ao pé dunha grande árbore para reflexionar sobre o que me conviría facer. Persuadido da miña tolemia buscaba, malia todo, un motivo para dubidar desta convicción. Non tiña xa rastro ningún de febre, aínda máis experimentaba unha sensación de alegría e forza que me eran descoñecidas, unha sorte de exaltación física e mental. Todos os meus sentidos estaban alerta, o aire semellaba unha substancia pesada e podía oír o silencio. A grosa raíz dunha árbore xigante contra que me apoiaba apertaba e oprimía unha lousa de granito que agromaba parcialmente polo oco que deixaba outra raíz. A pedra, aínda que moi deteriorada, atopábase nesta sorte de abrigo fronte ás inclemencias do tempo. Os seus bordos estaban desgastados, os seus ángulos rillados, a súa superficie completamente lambida e marcada por uns sucos profundos. Na terra refulxían partículas de mica, vestixo da súa desintegración. Esta pedra tiña sinalado, sen dúbida, unha sepultura que a árbore tiña empuxado varios séculos atrás. As raíces famentas saquearan a tumba e aprisionaran a súa lápida. Un súpeto golpe de vento barreu as follas secas e as poliñas acumuladas sobre a lousa. Foi entón cando distinguín os caracteres gravados en baixo relevo da súa inscrición, e axonlleime paralela. Meu Deus, o meu propio nome, con todas as letras, a data do meu nacemento, a data da miña morte. Un raio horizontal de roiva luz alumeou un dos flancos da árbore na mentres eu me puña de pé dun chimpo, cheo de terror. O sol nacía no oriente. Eu estaba de pé entre o seu enorme disco vermello e a árbore, mas non proxectaba sombra ningunha sobre o seu tronco. Un coro de lobos ouveantes saudou a brente. Vino sentado sobre das patas traseiras, sós ou en grupos, na cima das lombas e dos túmulos irregulares que enchían a medias a extensión desértica que se abría diante dos meus ollos e que seguía até o horizonte. Entón, reparei que eran as ruínas da antiga e célebre cidade de Carcosa. Estes son os feitos que comunicou José Ibálav Robardín ao médium Bairoles.